Ola, que tal están? Benvidos unha semana máis á Televisión de Galicia. Isto é O Fío do Retrato, o recuncho da galega onde cultivamos a arte da conversa, a sabedoría de falar, pero tamén a de saber escoitar. Non había televisión, non había eso, e a vida vivíala real. E aquí é onde ven Mancha, e aquí queda retirada das carreteras, pode correr. A vida é gratis. Somos dos poucos, o único animal no mundo que necesita cartos para vivir, non? Como sempre, mergullámonos na casa dos nosos invitados para tirar con eles do fío da vida. Hoxe imos de paseo polo bosque, cun home amante das árbores e dos ríos, co ecoloxista Pablo Oitabén, o noso Félix Rodríguez de la Fuente. Como a Félix, o amigo dos animais, Pablo leva da súa man uns cadernos de campo fermosos, sinxelos, onde cantan as rulas, trotan os cabalos, voan as águias e bulen os raposos. Anxo Cabada, o noso retratista, xa está con el, paseando polos bosques de Beade. Un home é un muiño, o muiño da infancia, o muiño da avoa, e arredor do muiño, o mundo. Un mundo que comeza polos montes, polos ríos, cheos de troitas bicais, de lampreas, de anguías, polas veigas que lambe o Avia, polas aldeas que transportan a través dos séculos un saber ancestral. Velaí as raíces deste home, Pablo Rodríguez Oitabén, debuxante, pintor e tamén ecoloxista. O avó paterno, sempre a ollar as nubes e a prever o tempo, era alcumado como astrónomo polas xentes do lugar. E algo desta astronomía presocrática ficou inserta nas raíces de Pablo, como se a percepción intelixente de todo o que nos rodea e o interese en conservalo ficase prendida na súa conciencia, mesmo como un xen familiar. Unha atitude científica, sen dúbida, por máis que a súa formación se encamiñase pola docencia e as artes. E agora, o neto daquel astrónomo toma datos meteorolóxicos para a NASA e Meteo Galicia. E no seu paraíso de Beade, tece con Anxo Cabada o fío desta conversa. Estamos nas terras de Beade. Nas terras de Beade foi un pouco onde empezaches a ver o mundo. Contanos algunhas experiencias que recordes das túas primeiras visións. Creo que a vida ou a infancia marcou máis a parte materna, o a avoa Matilde Oitabén, e o avó Manuel Fernández. Por parte do paterno, recórdome moito máis tamén do avó Antonio, que chamabanlle o astrónomo de nome. Por que lle chamaban o astrónomo? Sempre estaba mirando as nubes, o tempo, parviñas, a xente pedíalle consello. Mira, Antonio, choverá, e dicía, bueno, 4 gotas, ou daba o seu tempo atmosférico á súa maneira. E a min, co tempo, eso tamén me foi chegando. Chegaron os xenes do teu abuelo. E así que tomo os datos meteorolóxicos, uns para o Globe da NASA e outros para Meteo Galicia. Pero o fundamento na infancia foi coa abuela Matilde, sobre todo, coa Matilde Oitabén, no muiño da Barbaña. O muiño estaba traballando constantemente. Toda a vida transcurría un pouco alrededor do muiño, é dicir, era sair da escola,
e ir correndo ao muiño. Ali había cabras, ao millor unha vaca, e depois había moito peixiño no regato. Aquela auga era moi cristalina, non había vertidos, non había os sistemas alcantarillados, por tanto seguro que era máis pura aquela auga que a que se toma hoxe nun grifo, non? E foi un contacto coa natureza desde pequeno. Acórdome que había un carniceiro que lle chamaban Severino, e deronnos un pato de río morto, entonces fomos onde ao carniceiro que nos dixera para disecalo, como podíamos, e dixo, non sei, hai que botarlle sal. E canto, dixo, non sei, unha arroba, acórdome como agora, foi que está nos do medio, unha arroba de sal. Bueno, aquel pato eu creo que non pudriu nunca, metíamos o sal pola boca. O museo que ten Ridimoas, a eso xurde dun museo xa que tuvemos na infancia. O avó era, hubo uns anos, o avó materno, o Manolo, o home da Matilde aí tamén, trouxeranlle unhos cachorriños de lobo, e viñera a Garda Civil porque había aquela lei de limañas que daban cartos a que non matara, e íbanos a matar naquele momento, eran pequeniños, e dixolle o avó si a Garda Civil, oye, deixarllos aí un pouco ao rapaz, porque eu nunca vira nada tan bonito, eran casi que recién nacidos, non? E quedeime ali dormindo, a avoa debeume de meter na cama, e a mañan cando me levantei xa non estaban, supoño que os matarían, non? Pero vamos, tería eu 4 anos, e cando vin aqueles animales ali na miña habitación e nunha caixa de zapatos, que mos deixaron ali para que eu, por lo menos, pudera esa noite, soñei toda a noite con eles, claro. Tiñamos a sorte de que meu pai e os dos outros, houbera moita emigración a Venezuela, estábamos un pouco o noso aire, non había televisión, non había eso, e a vida vivíala real. Todos os rapaces normalmente nas aldeas buscan para facer trampas e coller animales, e ti o que facías era intentar coidalos, disecalos, facer un museo. Bueno, había un pouco de todo. Pensa que daquela ver unha cobra estaba aquí no mundo para baixarlle un pau no lombo, e ti vías eso, é dicir, que chegar á conservación foi un proceso longo que te vas dando conta. Unha vez meu pai cazaron coellos, había moitos coellos, e estuve todo o tempo ali, pero cando lle quitaron a piel, quitaron a pelica, eu quedei moi traumatizado, entonces empecé a chorar, e ponlla, xa non me era o mesmo. Aí, cos 5 ou 6 anos, houve un feito que me empezou a marcar. Mataran un lobo, aquí no pobo, xa nas viñas, que dan hacia San Cristóbal, e trouxeron o pobo a un corral. Era unha loba, me parece, que eu recorde, para que a vira a xente. Bueno, eu creo que fun todos os días a sentarme, despois de comer, ao corral a ver o animal aquel desde a cancela, porque estaba pechada, ata que vin como iba hinchándose, iba collendo gases, e despois dali a uns días, cando cheguei, xa non estaban. Sempre me quedou aquelo de velo, e unha parte despois de, como naturalista, pois sí que ya dediquei a esta especie que ahora, bueno, pois está xa en regresión total, e que seguro que neste século XXI pois desapareza. Pois eso quedoume. Cando empezaba xa a ler, porque empezaba a salir moi pronto, estaban no apogeo aqueles cómics do Capitán Trueno, que era unha preciosidade. Entonces había moitas balsas. Nós quixemos facer unha de troncos para atacar Esposende, que é o pobo de enfrente. Fixemos unha balsa no monte e houve que levar un carro de bois hasta o río. Chegamos a balsa, os piñeros estaban verdes. É como que non había calado suficiente para soportar a plataforma. Tiven a sorte de ter unha profesora que chamabanlle a Orosa, que ainda vive, unha señora que vive, que nos levaba á feira a ver as vacas en Ribadavia, dábamos organografía, ciencias naturais, obligábanos a facer xa un caderno de campo, de anotar, ali xa me aprendín eu que tiñan un nome científico, todas esas cousas, e xa, eso, claro, era a vida nosa.
a historia de Jonás, entón. Ese era un día que estábamos na escola unitaria, co maestro Don Manuel, e contou unha historia que un señor que no mar fora tragado por unha balea, e que pasado uns días que a balea que o vomitou á praia. Eu estaba, eso contou, pois salimos a correr, a cada un ao seu, eu cheguei á Barbaña, e había debaixo dunha canle había unha laxa esvaradiza, que baixaba hacia a auga, que había rabasas e tal. E pareceume ver algo grande. E fume arrimando e con isto, zoom, esvarei, e fume a auga. A auga estaba moi nítida, e de repente vin que un peixe moi grande giraba e me puñía a frente. Eso non o soñei, foi certo, miroume directamente, entonces eu empecé a chorar, debaixo da auga. O peixe, para min, o peixe de Jonás, a balea, eso acababa de pasar da escola e me pasaba a mí. Bueno, entón, eras un home cunha pasión grande pola naturaleza e tamén pola pintura. Como fuches desarrollando esas tres facetas túas? Bueno, matriculábaste, ibas aos exámenes e aprobabas e terminabas. E despois volvías, se xugaba os domingos, collía un coche de línea ás 7 da mañán, no Fondal de Beade non había ningunha casa, para chegar a Vigo ao estudio, abrir as galerías, o estudio nas galerías Durán, en Vigo, entonces pintaba desde as 10 da mañán, sobre todo hasta as 10 da noite, basicamente. Comía un pouco e diante do cabalete aí collín o oficio, que é o que necesitaba. Pero bueno, pensei que iba a dedicar toda a vida a eso e foi, ao final, o de naturalista primou sobre todo. Que supuxo Vagalume para ti? Porque Vagalume foi unha revista moi importante no compromiso coa loita para conseguir achegar un pouco o galego aos nenos, non? Estamos falando do ano 73, 74. Sí, o que era xa o humor galego, e eso eu só tiña, porque ademais aos cursos con Escobar, eu cando cheguei a Vagalume eu xa fixera dibuixo humorístico, caricatura personal e dibuixos animados. Xa como práctica caricaturizar a moitísima xente daqui da comarca. Este parece que é un número que a portada é túa, non? Sí, a portada é miña, e este é Tarrantés, que é un furón que eu tiña, e xoga de número 9 aí de dianteiro centro no Treixaduro. Esta vez que vai tirar unha falta. E vese como era o original, a cor. Este é o original, non? Sí, como facía de súa original? Marcábanse unhas cruces, mira, xa está un pouco, para que coincidiran na imprenta, e nun papel vegetal dábase a cor por separado. Exacto. De maneira que por un lado vai a tinta e por outro vai a cor. Isto está dibuixado con tinta de pluma estilográfica e unha pluma de letra española de maestro, en que de puntar cuadrada, en que me daba un trazo fino gordo que quedaba ben no cómic. Tuvestes problemas con algún número? Hubo problemas coa censura. Por que? Pero que poñía desaliento? Pois ao mellor puñías, ao mellor unha viñeta, dicía un personaxe outro, atentando contra as estructuras do poder, ao mellor vías un garda cunha porra. Bueno, pois eso despois non nos lo pasaba a censura, e había que improvisar rapidamente unha viñeta ou un bocadillo distinto de texto para sustituirlo, pero que cambiaba toda a filosofía do que era esa historieta. E viñen xa para laboral e colaborei durante un ano ou dous, creo que un ano por lo menos, de ilustrador para o diario La Región de Ourense, facendo unhos dibuixos moi inspirados no estilo de Mordillo, sen letras. O paseo de hoxe está cheo de natureza, de liberdade, de aire puro. Oitabén é un exemplo para a nosa sociedade que vive de costas a natureza. Cantas veces nos pechamos na seguridade das rúas, dos coches, das tarxetas de crédito. Oitabén lembra a ledicia de perderse nun bosque, de ter tempo de escoitar os paxaros, de recoller mimosas ou simplemente de sentir o frío da choiva baixo un carballo.
Oitavén é, antes de máis, un defensor da terra e de todos os seus habitantes, sexan estes humanos ou non. Os mouchos e os raposos, as curuxas e os cervos, teñen nel un grande amigo, o seu conselleiro e confesor. Alguén fascinado por esa benza e que teima en encontrar o modo de que o tesouro non se perda. Estes animais dos nosos campos encontran en Pablo Oitavén o seu xeito de perdurar e de vivir, a brincar polas terras, a correr entre as xestas, devolvendo unha parte do equilibrio perdido a esta rexión de Galicia. A terra é o seu asunto, o seu amor, e froito deste amor á terra xorden iniciativas como a compra dunha grande extensión de terreo para a reserva natural e refuxio de especies ameazadas. Unha extensión que medra co contributo de persoas interesadas no seu proxecto de conservación. O home que hoxe conversa con Anxo Cavada, Pablo Rodríguez Oitavén, é tamén artista plástico, partícipe da revista Vagalume que durante moitos anos dispuxo sobre a colectividade infantil de Galicia a maxia das súas historias e deseños e ficou como un dos fitos da nosa banda deseñada. Cando entrei no laboral por a porta, entrei con un azor ao puño. Levaba un azor que se recollera nos montes de Curuxo, en Vigo, chamábamos de auga mariña. Era impresionante, unha femia, unha prima. Entón deberon de quedar impactados contigo, chegar con un azor. Os nenos quedaron todos arredor. E todo empezou, creouse unha actividade Legión Verde, que era a nivel estatal, de Radio e Televisión Española, e depois nos fomos la rebautizando como Aula Verde, para sacar aquel nombre de Legión. Aquel nombre tan guerrero, non? Ali é onde aprendemos que como hai que curar un ala, como hai que a un águia enseñala a voar pola izquierda se o tiro muscular, que é o que ten que comer, cal é o peso de morte, porque se baixan os gramos había que pesar, medir, dibuixar, fotografiar. Cada especie nova era un mundo e os alumnos estaban entusiasmados. Pero eso realmente era o que se chamaba unha escola viva, non? Donde vivían intensamente o que ali pasaba. Acórdome de estar vendo un partido de fútbol cunha loba no sofá entre os alumnos, que había que coidarlo, a famosísima loba Sabela. A loba Sabela. A loba Sabela, que foi todo un personaxe. A ver, como empeza o Bosque Ridimoas? que xa non sei se cando falar de Pablo falar do bosque ou cando falar do bosque falar de Pablo. Como xurde esa historia? Ves que ao principio eran os animais. Sí. Pero aí nos damos conta que a rehabilitación remata coa devolución do animal ao seu medio natural. E non todo o medio natural pode aceptar a ese animal porque ese espacio seguro está acollido por outros conxéneres libres que non o van a aceptar. Deronos medio millón de pesetas, que naquela eran 500.000 pesetas, era bastante. E dixemos, oye, van talar ali a carballeira donde o bosque, donde nós tiñamos os bichos, porque os carballos sobreviviran bastante aos incendios, que chamábase Ridimoas o aparache. E porque con estes cartos non compramos e non cortan os carballos? Efectivamente, compramos a primeira parcela. Tiñamos unha parcela en propiedade, aínda que as outras nos deixaran a xente do pobo. E así xurdiu a Asociación Ridimoas, con ese nome desa parcela, e que non pararíamos ata o día de hoxe de comprar terras. Naceu vai facer 5 anos, en abril. Criouse no bosque, en libertad, cos outros cabalos. De maneira que unha vez que fun repartindo, porque eu non sacaba horas para atender os 5 cabalos. Visto o carácter do animal, e dado que se criou libre, había que fixarlle a cabeza. Entón se utiliza unha gamarra e 2 riendas.
Vamos ver, vamos poñer a primeira rienda e despois finalmente un bocado sobre a cabezada de cuadra, así permíteme no monte podela ter tela atada que a tiña. E fundamentalmente co cabalo non colle nunca o vicio de morder nin de soltar unha patada, se o fai unha vez é posible que o poida volver a facer. Investigaches como facer de outros materiais. E lín moito sobre como eran como facían os suevos, e os antigos, non? É dicir, non se necesitaba un rodeo, nin facer como os vaqueros o cabalo, vaise compenetrar, non? Ela ten bastante bordo os ollos, os dous lados. Normalmente os cabalos que manexei tiñan solo vente bo o izquierdo, e era moi difícil abordarlos pola dereita. Pablo, vaime falando un pouco do bosque onde estamos. Aquí é onde ves todos os días coa egua. Aquí veño todos os días porque esta é unha zona de recuperación. Sí. Aquí o que estamos facendo é eliminando mimosas, que estas flores amarelas que agora destacan moito. É a parte que máis necesita, tanto pa fauna, a presencia nosa, como pa vegetación. E entonces, bueno, pois veño aquí todos os días. E aquí é onde ven mancha, e aquí queda retirada das carreteras, pode correr, non hai peligro de que leve que se meta donde un coche, de calquera persona que veña desde as últimas veces sabe que efectivamente isto estáse recuperando moitísimo. Entón pasades ti a mancha aquí todas as tardes? Hasta as 9:30, 10 da noite. Desde as 5 hasta as 9? Si, no verao hasta máis tarde. Entonces é cando teño unha relación máis directa con toda a bichería. Este nudo é un nudo tomado dun tratado medieval do século XIV, do libro de Pero López de Ayala. Por tanto, estudiaches os cabalos en toda a historia? Utilicei a mancha domeina como se fose un halcón, é dicir, un azor. Entón, eso pega aí, se eu a quero soltar que se marche, non teño nada máis que coller por aquí e deixala libre. E esta parte ten poucos alimentos, requiere alimentación suplementaria para fixar fauna aquí. Todo o traballo de Redimoas é que a fauna se retire da carretera, senón imos perdendo as garduñas, as algarias, van morrendo ali. Entón traerlle ti a comida, non? Os días críticos, non todos os días, pero vamos, os días críticos sí. A primeira fase xa espontánea é os piñeiros, que veñen voando as sementes dos outros piñeiros. Sobre 4 anos empezan os caducifolios a estar moi densos. Entón non plantades nada, o bosque regenérase por si mismo. Sí, vamos a ver, estes carballos, as sobreiras e eso, as aves, o gaio vai estar collendo e vai estar traendo aquí de todo. Empezan a nacerche, pois ao mellor, eu que sei, 600, 700 carballos. A vida é gratis, somos dos poucos, o único animal no mundo que necesita cartos para vivir, non? E deberíase de parar, é dicir, os políticos que teñen o poder deberían de reflexionar sobre isto. Non se nos pode estar estropeando o mundo. O retrato de Anxo Cabada transcurriu hoxe polos camiños do monte, dándolle voz a Pablo Oitabén, unha chamada de atención sobre a necesidade de coidar a nosa terra. Escoitando a Oitabén, temos conciencia da obriga de deixarlle os nosos fillos a terra mellor do que nos a recibimos. Pobre dos povos que non coiden do seu. Nos tentaremos coidar da arte da conversa. Convidámolos dentro de 7 días e aquí no Fío do Retrato, a Televisión de Galicia.